propuesta que he hecho es la intervención del candidato a presidente del Gobierno se produzca el día 1 por la tarde, con lo cual garantizaríamos que en el hipotético caso de que se tengan que producir unas elecciones, efectivamente estas caen en el domingo 26 de marzo. Bueno, hicieron mal las cuentas. El Partido Socialista ha tenido que modificar el calendario inicialmente previsto para una posible investidura después de percatarse que con el calendario inicialmente anunciado las elecciones generales, en caso de tener que repetirse, se celebrarían un lunes. El Partido Popular, ya se pueden imaginar, que no ha dejado pasar la ocasión de denunciar a chapuza. Un gravísimo error por parte de un presidente que no se sabe el reglamento. El señor López ha engañado o ha pretendido engañar al conjunto de los españoles marcando una fecha que no era viable. Yo entiendo que haya gente que tenga problemas con la lectura de los reglamentos, pero ese no puede ser el presidente. Pablo Carballo, muy buenas noches. Buenas noches. Si en el carrusel de negociaciones hoy parece que hemos escuchado a Pedro Sánchez darle un sí bastante rotundo a Albert Rivera. Sí, el sí quiero no es suficiente, pero ha dicho que acepta las 5 condiciones impuestas por Albert Rivera, por Ciudadanos, y las va a someter a la votación, por cierto, de la militancia del Partido Socialista. La más controvertida de todas ellas, la supresión de las diputaciones provinciales. Si esas son las peticiones que tiene el Partido de Ciudadanos y de Albert Rivera, que no le quepa duda a los españoles y a las españolas, habrá acuerdo. Coincidimos con el Partido de Ciudadanos y con Albert Rivera en esa reforma constitucional express. Bajaremos de 500.000 firmas a 250.000 firmas las iniciativas legislativas populares. Limitaremos la presidencia del Gobierno a 2 legislaturas. Iniciaremos la supresión de las diputaciones. Hoy es 23 de febrero y hace 35 años que Tejero irrumpía de forma más que brusca en el Congreso. De hecho, la imagen nos sigue inquietando a día de hoy. ¡Quieto todo el mundo! ¡Fuera todo el mundo! ¡Quieto, jurado! ¿Qué memoria tenemos de aquello? Hemos salido hoy a la calle para intentar comprobarlo y nos hemos dado cuenta que existe ya una más o menos nítida barrera generacional. Hubo una noche muy emocionante, muy desagradable. Había una incertidumbre muy grande. Con tranquilidad. Mucha inquietud. Con tensión, evidentemente. Hoy es 23F. ¿Sabéis lo que pasó el 23F? ¿De Yoti? Lo de... no, ahora mismo no. Aunque me preguntes, no me acuerdo. Pillasme un poco desprevenido. No. Sí, el levantamiento de Tejero. Hoy va a estar con nosotros un hombre que aquella noche huyó a Portugal. El socialista Manuel Velo lo hizo además siguiendo el consejo de su propio partido político. Hoy leíamos su confesión en La Voz de Galicia. Muertos no servíamos para nada. Recuerda el dirigente que dio instrucciones entonces para que se destruyeran las fichas de casi 1000 afiliados de este partido político. Bueno, hecho histórico, esencial, que vamos a recordar. Hablando de historia, un profesor también nos va a acompañar y uno de los referentes del audiovisual en Galicia, Manolo González. De hecho, su forma de impartir clases, vamos a hablar con él también de educación, ha dado la vuelta al mundo. Nosotros tenemos que respetar el orden establecido, lo dicen las ordenanzas. Ya, y cuando la revolución de 1854, a nuestro fundador, el marqués de Ahumada, lo echaron por defender al gobierno contra los sublevados. ¡Que no! ¡Que la benemérita no se meta en política! Lo dijo el jefe de línea. Y el 15 de mayo, San Isidro. Y para focos los que hoy tenemos que volver a poner sobre el gallás. Vean. Así están las fachadas de la Ciudad de la Cultura, en Santiago de Compostela. También losetas por el suelo y la necesidad de una reparación urgente para un complejo que, recordemos, costó más de 300 millones de euros a las arcas públicas. Vamos, que los hemos pagado entre todos.
Bueno, poderemos presentar o noso convidado desta noite de moitos xeitos. Manolo González ten un currículum apabullante, fixo casi de todo no audiovisual galego, pero nestes intres queremos falar con Manolo González de educación. Leva un tempo centrado, moi centrado na súa labor docente, como profesor do IES Concepción Arenal de Ferrol, desenvolvendo outros xeitos de achegarse aos mozos. Manolo González, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, por aquí empezamos. Estamos nunha xeración audiovisual, unha xeración que ten a súa disposición aparatos audiovisuais encima deles. Se ten dado o sistema educativo conta desto, deste feito? Home, a importancia do cinema no audiovisual, a primeira referencia que hai é de 1911. Xa debía chegar esa onda, non? O que si é certo é que nunca... Mira, hoxe ainda preguntei na clase cantos WhatsApp mandades por día, e había unha chavala que mandaba uns 500 WhatsApp por día, 200, 300 era a media, e logo había unha persona que mandaba 50. Nunca os chavales, os adolescentes, escribiron tanto como hoxe. Vale, nunca. Nos, na nosa época, a mellor facíamos examen, tomábamos os apuntes, mañábamos unha notiña por ali, unha carta de cando en vez, pero nunca os alumnos escribiron tanto, nunca os alumnos fixeron tantas fotos. Por primeira vez temos unha xeneración de adolescentes que son fotógrafos. Nos na nosa época, para facer unha foto había que ter un carrete, había que ter unha cámara... Sí, además costaba unha pasta o revelado, en fin, era moi complicado. E o mesmo, o sea, todos os chavales de hoxe en día son cineastas. Si todos son escritores, cineastas e fotógrafos, por que non aproveitamos eso? Pero o sistema vive o marxen desta realidade? Sí, o sistema educativo normalmente sí, porque esa é unha ferramenta que teñen, digamos, na súa cotidianidade, están constantemente utilizando a de un xeito natural. Para a escola normalmente non deixa de ser, polo momento, salvo excepcións que hai por todo o país, de xente que está empezando a traballar nesa dirección, bueno, pois é unha especie de bicho que se demoniza, non? É dicir, os móviles. Cando decidiches, ou como decidiches, que había que trasladar todo ese mundo, as cousas que che podían proporcionar ese mundo, o ensino de rapaces de secundaria e de bacharelato? Pois, home, eu sempre que estuve no mundo do ensino sempre intentei utilizar o cinema, non? É dicir, me parece unha ferramenta fundamental. Hai países como Francia, onde é unha ferramenta que está en todo o currículum escolar ata que realmente chegas á universidade, é dicir, é un rollo totalmente natural, non? No caso, pois, casi cando volvín, despois de estar un tempo fora da escola, volvín outra vez á escola, dime conta que os chavales que tiña dentro eran diferentes dos que eu recordaba, eran distintos, tiñan unha serie de actitudes e de habilidades que eran diferentes. E, bueno, en función deso, empecé a matinar como interesar os alumnos na miña materia, que é a historia, que é esa miña materia. Non sei se isto pode ser aplicable a outras materias, pero, dende logo, a historia sí, teño moi claro. E entón, bueno, pois están na cultura da hiperfragmentación, na cultura de YouTube, bueno, pois entón o que fixen é intentar crear todo un conxunto de materiais que poderan ser utilizados dentro do que do seu hábitat natural, non? Que son pezas cortas, unha peli de hora e media xa non... É complicado de que aturen. Xa non, unha película en branco e negro, xa é... Eu teño unha filla de 14 anos que a teño, chega a túa clase por primeira vez e que se atopa na clase de Manolo? Pois un profesor, no principio, normal, en principio. O único que fago durante o longo de todo o curso é intentar estimular aquilo que normalmente non está asociado habitualmente á historia, que é a creatividade. É dicir, o que valoro especialmente é a transgresión, digamos, nas contidos, nas formas ou nas estructuras narrativas dos chavales para que espabilen, é o que realmente ten máis nota. Eu aproveito esa necesidade que ten un rapaz de segundo de bacharelato por ter unha nota alta para logo entrar a seriedade tranquilamente. Bueno, pois se tú queres ter nota, curra e fai un tema que me deixes alucinado. E entón, a partir de aí, en canto me deixes máis sorprendido, máis nota vas a ter. E ese punto, esa barreira de intentar ir un poquinho máis aló do tradicional é o que fai que os alumnos, pois, estou bastante contento. Porque a resposta como é? Eles comprenden enseguida que hai un xeito diferente de chegar a eles? Non, tarda. Sempre os bons resultados empezan agora, máis ou menos, é cando empezó a ter unha colleita interesante, non? Porque é un xeito eles o que fan é mimetizar
os esquemas narrativos que teñen, non hai, non se estuda en todo o currículum audiovisual, por lo tanto, o que fan é, bueno, pues a partir de estruturas, imagínate, ca estrutura de pasapalabra, pues fan unha peza coa estrutura con Pokémon, con, bueno, cas cousas que máis ou menos teñen ao seu redor, mimetizan, adaptan e tal. O que custa máis traballo é rachar, digamos, con estos códigos que miran, intentar achegarse a historia a través de pezas de creativa. Imos poñer exemplos xa, imos tratar de explicar a xente que non coñece que o que fai Manolo González nas súas clases, o que está acontecendo neste instituto, e vamos empezar por unha estrea mundial. Falábamos antes de que se encenderan as cámaras dun traballo que hoxe mesmo chegou ás túas mans de dúas alumnas deste instituto, Noa, espera que teño aquí apuntado o nome, Noa e Lara, que son dúas irmás xemelgas, ademais. Que encomenda tiña? Que tiñan que facer? Pues tiñan que facer unha peza, neste caso estábamos no século XIX, na segunda mitad do século XIX, e iso, que buscaron un poema de José Martí por a súa conta, e fixeron esta peza que vamos a ver. Vamos a ver, isto foi o que elas presentaron, supoño que cun coñecemento técnico previo de como abordar eso, ou non? Bueno, son alumnas que estudaron arte, pero que realmente, bueno, o que revela este traballo é un montón de horas detrás. Traballo, claro. O que hai é realmente horas. Bueno, pois imos velo, como decimos, estrea mundial, non coñece ninguén esta peza, minuto e medio, creo que dura aproximadamente, Noa e Lara, imos ter ocasión de velo, como decíamos, por primeira vez. Dos patrias tengo yo, Cuba y la noche. O son una las dos. No bien retira su majestad el sol, con largos velos y un clavel en la mano. Silenciosa Cuba, cual viuda triste me aparece. El hombre triste de la roca mira en lindo campo tropical, caranes blancos y Venus negras, unas flores fétidas y fangosas coronados. Las ventanas abro, ya estrecho en mí. Ya es hora de muda, empezar a morir. rompiendo las hojas del clavel, como una nube que enturbia el cielo. Cuba, La luz, viuda, estorba, pasa. la palabra humana. El universo habla mejor que el hombre. Aquí estoy, solo estoy, aquí despedazado, solo estoy, despedazado. Tiranos, desterrad a los que alcanzan el honor de vuestro odio. Ya son muertos. Valir a más, oh bárbaros, al punto de arrebatarlos al hogar, hundir en lo más hondo de su pecho honrado, vuestro esbirro más cruel, su boca más a sus mejores hijos, gracias a la naturaleza, aprieta y ennegrece y desgaja, sacra angustia. ¿En pro de quién derramaré mi vida? Ese clavel sangriento que en la mano le tiembla. Grato es morir, horrible, vivir muerto. Bueno, pois de verdad, é emocionante ver isto. Non sei ti, como profesor, xa estás afeito a ver este tipo de cousas. Teño... Esta é unha boa peza, obviamente, non vou traer unha mala peza. Esta é unha boa peza e unhas alumnas maravillosas e, bueno, digamos, algo con ventaxa. Pero debo ter en torno a 200, 300 pezas de toda índole, dende a prehistoria ata o franquismo, contada, ca súa mirada, cos seus ollos, ca súas xeitos moi particulares de narrar e de contar. Supoño que isto, ademais, entre outras cousas, cumple o objetivo que ti como mestre tes, que elas coñezan a historia, que supoño que o objetivo final é este. A historia de Cuba, o esclavismo, digamos, que facía España, digamos, na illa de Cuba, en fin, hai todo un montón de elementos, teñen que fixarse nun elemento e a partir dese elemento construir un discurso propio, audiovisual, sobre o tema no que estemos, non? Básicamente, cada un busca, é que é moi variada, as respostas son moi variadas. Hai xente que utiliza Pokémon para contarte a historia de Fernando VII, temos historias con los Sims que contan a vida amorosa de Alfonso XII, a María de las Mercedes, hai xente que utiliza
a técnica de youtubers, non Sí, fan como sí, sí, youtubers sí, falando sí, de sí. historia, hai xente que fai videocreación, hai xente que fai videoclips, hai todo tipo. Cada un acaba un pouco encamiñándose as cousas que supoño que teñen máis que ver con eles, se non? busca un pouco a súa vida e as cousas que lle gustan. E logo tamén é moi bonito, a mí me gusta, me parece moi chulo, moitas veces, moitas das pezas traballan os pais de actores tamén. Involucran o seu entorno, É non? moi chulo, é moi chulo. Paciencia e empatía, son dúas das palabras que ti procuras aplicar no teu método educativo. Paciencia, tolerancia e empatía, hai que ter paciencia. As flores non crecen, non medran máis porque tires delas. Hai que ter paciencia e saber que hai que sembrar pouco a pouco e darlle a este rapaz ou darlle aos rapaces o tempo necesario, non? Más ou menos, eu sempre conto unha anécdota que hoxe non contei, non? Se ti traes a Leibniz ou a Descartes, un dos grandes sabios do século XVIII, o traes nunha máquina do tempo e chega aquí ao noso tempo, vería que non entendería o mundo, non vería como viste a xente, os coches, en fin, o que mudou a sociedade, digamos, de fai 300 anos. Pero Leibniz e Descartes, que son tipos listos, dirían, pero a familia, ahora os vellos vanse aos asilos, esas parellas son monoparentales e aí os homosexuales se casan. Descartes quedaría alucinado, pero eu levaría a Descartes a unha escola, a un instituto, e abriría a porta e diría ao fin, a cousa é igual que no meu tempo, o encerado verde, o pupitre, os alumnos aí, o profesor aquí, porque prácticamente a escola é a única institución que non mudou en 300 anos, e entón eu entendo que unha das funcións que debemos ter os profesores é intentar abrir estes novos camiños que rachen e que de alguna forma nos den unha certa confianza ante o futuro, porque de nada vale que nos rayemos da xuventude ás veces que aparecen nos medios de comunicación cando realmente temos que empezar. É que iso quería preguntarse porque ti antes falabas de que notaches un cambio na xeración cando regresaches ás aulas despois de periplos profesionais diferentes, que notaras que eran diferentes os mozos, non? Sí, pero non para mal, Claro, eso che iba a preguntar, porque hai un certo discurso nestes momentos de demonizar esta xeración. Os alumnos son maravillosos, que va, non, eu non teño ningún problema de orden público, nunca teño ningún problema, que nunca, a mellor hai unha persoa de 35, eu doulle clase a 177 chavales de 16, 17 anos, non teño ningún problema con eles, ao revés, estou encantado. Os chavales son como o único que teñen outras habilidades, ou teñen outra forma de percibir, pois se socializaron de outra forma. Hai unha teoría que fala da teoría dos dous hemisferios, e que realmente a escola estuvo traballando sempre co hemisferio cerebral esquerdo, que é o que codifica das matemáticas ou da lingua, en cambio da intuición, ou da emoción, ou do arte, está no hemisferio cerebral dereito. A escola está moi centrada aí, cando realmente eles se socializaron co outro hemisferio, dende pequeniños manexan o audiovisual, manexan dun xeito que é intuitivo, ves cousas nos nenos recén nacidos de como se relacionan cos... E entón a escola ten que entender que os chavales teñen outra forma de entender o mundo, non? Advertías eso, que esa institución que prácticamente non mudou en 300 anos. Por qué? Hai quen ten a teoría de que hai unha especie de plan para que a escola non sexa todo boa que podería ser. Cal é a túa teoría? Por que isto é tan complicado de mudar? Porque a xente que está desfacendo cousas, recolledes os froitos enseguida, non? Por que é tan complicado mudar o xeito de ensinar? Hai moitas explicacións posibles, pero se podíamos poñer, o que sei, mirade vos, esta casa, producides un programa que se chama de bares, pero non un programa que se chame de profes, que podía estar ben, vale? Por exemplo. Apuntamos. Penso eu, non? Iso é un dos elementos. Apuntado queda. Estupendo. Pero, por exemplo, que sei, podo contar unha anécdota personal, que cando, outros días saiu no xornal da Voz de Galicia, Sara Carreira, que fixe unha entrevista, o día seguinte chamoume o Conselleiro de Educación super agarimoso, estuvo falando unha hora con el, felicitoume, deume todo tipo de parabéns, en fin, chapó polo conselleiro, neste caso, non? Pero inmediatamente, o día seguinte, a inspectora do centro no que está escrito o noso instituto, chamou o director do centro, sin falar comigo, que non a coñezo de nada, non? Chamou o director do centro moi preocupada polos aspectos legais que poda ter unha das cousas que se digan no artigo, e logo inmediatamente a directora do departamento para ver se estaba cumprindo ou non a programación ou se cumplía os criterios de evaluación.
A ver, eu sei que o fai de boa fe, ela quen pensa, está segura, convencida de que eso que debe de facer un inspector. Entón, non estou achacando que teña mala fe, nin nada por pero estilo. non sospeita, non? Pero un profesor, a mí dame igual, que sou tan talludito e non me afecta, pero se un profesor é novo e está intentando innovar e recibe esa mensaxe, obviamente o primeiro que fai é dicir, pois mira, vou facer eso, o que se chama, que che dicía antes, o CVO, vale? É dicir, chapa, vomita e olvida. Vale, e que é o que chaman eles... Aí non vas ter ningún problema. Aí non hai ningún problema. Aí cois o libro, lean a página 54, facemos logo os exercicios do libro, bueno, e despois facemos un exame a próxima semana e punto. E aí non se mete contigo. Eres... De todos estos, Manolo, a ti, para que te importen os resultados estrictamente académicos ou académicos convencionais, tamén tes cifras que o avalan, porque os rapaces despois sacan moi boa nota na selectividade, quer decir, que é productivo por todos os lados. Pero a ver, ese é outra teima. E a xente que está matriculándose masivamente en Historia de Galicia, bueno, que é unha optativa. Bueno, pero que forma tamén parte do que reciben eles. Que ás veces é peor ter éxito, eso tamén é fatal. Por o traballo que tes que ter, non? Sí, porque me obliga a supervisar infinidad de blogs, en fin, é un curre... Bueno, pero supoño que tamén gratificante, Manolo, o sea, que nunha optativa... Pero outro día calculei as horas que hai Clip Historia, que son ese canle que... Enseguida imos coñecer un pouco de Clip Historia. E son 3.000 horas, son 3.000 horas de curre, porque é ver 850 filmes, visionalos, que cada film dura hora e media, e despois buscar aí, atopar o clip que corresponde ao tema, aos temas que están no currículum, por outra banda, subilos a YouTube, e é un traballo de chinos, o sea, son casi un ano inteiro 8 horas diarias, vale? Pero, bueno, non é... No, pero che decía, para os que lle importan os resultados académicos, decía, os rapaces sacan moi bons resultados na selectividade, que finalmente é a prova que pon o sistema. Eu tamén teño as miñas dúbidas respecto a ese tipo de probas, é dicir, porque, a ver, non sei, o problema que ten, por exemplo, o segundo de bacharelato, é que é un curso que se convertiu nunha especie de donde non se aprende, onde o único que se falla é aprobar o examen de selectividade. Preparar os rapaces para que aproben a selectividade, nada máis. Entón, é como cando empecen as reválidas, estas reválidas, pois será o mesmo, os cursos non se podrá facer innovación pedagóxica, se podrá, ou moi limitada, porque hai que explicar todos os contidos, e facer test e probas para superar a reválida. É dicir, toda esa serie de elementos novos que están impedindo, bueno, pues desde unha perspectiva de alguén que está, bueno, diseñando ou pensando como debe ser a educación do futuro, sin pensar ou sin consensuar cos profes, bueno, pues está decidindo que as cosas son así. Deixa un momenteño para que dediquemos uns segundos a isto de Clip Historia. Mila Méndez estivo pendente deste proxecto que leva xa uns cantos anos nas mans do noso convidado, de Manolo González. Efectivamente, un proxecto moi interesante, Fernanda, Manolo, porque un amante del cine, como es Manolo González, no podía conformarse con impartir unas clases de historia al uso. A él lo podríamos enmarcar dentro de ese grupo de profesores que buscan encontrar un enfoque nuevo dentro de la educación, conseguir eso tan difícil que parece ser que es motivar a los alumnos. ¿Cómo apuesta él por dar estas clases? Pues para empezar, por dejar un poco de lado a los libros de secundaria, clásicos, y también a los apuntes, y por sacarle provecho a todo el fondo audiovisual en español que tenemos y que puede servir para ilustrar nuestra historia. Y como lo hace a través de un canal de YouTube, lo creó en el 2001. Es este canal, Clip Historia. Fue colgando momentos clave de nuestro pasado, retratados en películas y también en documentales. ¿Y cuáles son las cifras a día de hoy, 5 años más tarde? Las cifras nos hablan de una buena acogida. Hay en torno a unos 1.400 vídeos sobre historia, con películas y documentales. ¿Y cuáles son las visualizaciones? Pues fíjense, más de 7 millones, más de 7.200.000 visualizaciones. Lo que quiere decir que, bueno, la historia depende de cómo se cuente, puede ser muy interesante. Hay también en torno a unos 7.500 inscritos. Se preguntarán ustedes en casa, ¿y cómo puede hacer entonces el profesor para explicar historia de España? Pues, por ejemplo, si queremos saber un poco de la restauración borbónica, pues poner un trocito de la peli donde vas Alfonso XIII. De esta forma, clásicos como Berlanga o Mario Camus se han convertido en unos aliados de este maestro, también Rafael Azcona. Vamos a ver en este clip de esta película cómo el emblemático guionista retrataba con ironía la ola republicana que se empezaba a extender por España en la primavera de 1931, antes de unas elecciones municipales que fueron muy importantes, ya que después de ellas vino la Segunda República. ¿Estabas destinado en Jaca? No, señor. ¿Entonces? Yo estoy a favor de la República.
Espera ahí. ¿Nos soltamos? ¿A quién? No joda. ¿Y si viene la República? Pero la patria es la patria. La patria es el gobierno. Y a mí me da en la nariz que el gobierno va a cambiar. ¿Y qué? Que cuanto antes nos pongamos al servicio de lo que parece que va a venir, mejor. Belle Pop, una película escrita por Rafael Azcona, que fue además ganadora de un Oscar a la mejor película de habla no inglesa. Y, por ejemplo, para ilustrar el drama de la inmigración gallega que vivió Galicia a principios del siglo pasado, pensarán ustedes, ¿puede servirnos de algo una película de Sara Montiel? Pues la verdad es que sí, vamos a verla. Usted no puede comprenderlo, lo tiene todo, dinero, éxito, aplausos, y ellos nada. Eu non sei reír sin os airiños da ría, non sei cantar, non sei reír. Han escuchado a Sara Montiel cantando en gallego y mejor que chapar, por ejemplo, el movimiento obrero que sacudió a Barcelona también en el siglo pasado, a principios del siglo pasado, que mejor que una película inspirada en un libro de Eduardo Mendoza. Vamos a ver también un clip muy cortito. Puede llevar a Cataluña y a España entera a la catástrofe. Que se descabece el movimiento obrero. Si la huelga estalla mañana, haremos responsable al rey. En diciembre de 1919, la Federación Patronal crea los llamados sindicatos libres o amarillos. Estos son solo algunos de los clips, empiezan en la prehistoria de España y terminan con la llegada de la guerra civil. De esta forma también ha hecho una cosa Manolo González, que es que ha recuperado un fondo de películas que muchas veces quedan olvidados también por parte de las nuevas generaciones. Bueno, decíamos, moitísimas películas as que hai moitísimos clips que contribúen a explicar o que aconteceu na historia. Hai bo material no cine, quero decir, fiable para explicar os acontecementos históricos. A ver, non hai moito material, moi bo material. Das 850 films hai pois 10-12 de referencia, pois Esquilache, bueno, en fin, hai unha serie de pezas que están moi ben. Pero os clips máis interesantes sempre saen das malas películas. Pero sempre saen das malas películas. Cal é a explicación? Porque casi todas as malas películas necesitan poñerlle unha especie de secuencia de contexto antes de que os personaxes deambulan pola narración, enamóranse, teñen os seus dramas amorosos de todo tipo. Entón, hai que contextualizar e entón condensan nunha secuencia dun 2 minutos toda unha época, non? Pasa moito, por exemplo, en onde vas a Afonso XII, onde vas Triste de Tica, e sacas realmente uns clips estupendos para explicar el pacto del Pardo, el pacto de partidismo entre conservadores e liberales, en fin... Claro, o que pasa é que o cine tamén foi utilizado en determinadas épocas como propaganda, para narrar a historia dun determinado xeito. E eu non sei como hai que filtrar, digamos. Pero cando quitas os elementos do seu contexto, que é o que suele pasar cas noticias, entón se convirte en outra cousa diferente. O quitarlle o contexto, eses objetivos que mellor teñen os guionistas ao longo de todo o fío narrativo en unha determinada dirección, ou cortar un trociño, simplemente, recordo unha película falangista, que é basado nunha obra de Emilio Romero, de La paz empieza nunca, e entón, na primeira secuencia vemos uns falangistas que amartillan os seus revólveres para reventar un pobo, para reventar un pobo nunhas eleccións. Entón, obviamente, a película é unha apoloxía da falange, de todo pero ese trociño de aí non quedan ben parados, non quedan nada ben parados. A pesar de que estaba feita cunha pretensión determinada, non? Sí, pero claro, é así. Entón, moitas veces é interesante. Aínda que, insisto, o máis interesante do proxecto de Clip Historia non é o canal, senón é todo o que hai debaixo. Sería, os alumnos teñen, todos os alumnos teñen nos ordenadores de clase todos os temas donde misturo textos de Galdós con imaxes de época, con música dese tempo, cas fragmentos das películas, con documentales de todo tipo. É unha especie de batiburrillo moi potente de cada época, non?
de xeito que podan ver a pretensión que teño é que fagan unha inmersión realmente profunda nese tempo, non? Nada mellor que Galdós para explicar o século XIX, nada mellor que Carpintero historicista para explicar, en fin, e entón todo eso o levan para casa, e entón poden estar perfectamente desde a súa casa conectando, porque todo leva hiperenlaces que te levan as películas que están no contenedor, e entón é o que realmente interesa, é cando realmente ese proxecto ten sentido. Consigues, supoño que consigues que aprendan historia, que é unha das pretensións da asignatura, pero consigues tamén unha relación nova dos alumnos co cinema? En algúns casos, eu sí que dou moitas veces, me preguntan que película é esa, e eu sei perfectamente que La forja dun rebelde, vin a chavales lendo a novela de Barea a partir de ver esos fragmentos. Muchas das películas están tamén no ordenador de clase e se mas piden, ellas paso, porque son imposibles de encontrar moitas delas. E, bueno, creo que é das poucas veces que un efecto colateral do proxecto, porque, a ver, cando tú dices a un chaval que vas a ver películas antiguas, e xa dicen, blanco e negro, blanco e negro, pum, se ponen xa, oi, Manolo, blanco e negro no, pero cando dices, e ademais, españolas, cando digo españolas, se meten... Bueno, de verdad? Sí. É así, é que cando se fala da piratería do cine español, é que de verdad non coñeza ningún adolescente que piratee, o mellor torrente, pero que piratee cine español, é que non sei onde están esos chavales, o mellor son despois da universidade, pero realmente os dos institutos aseguro que non ven cine español nin piratean cine español. Pero porque o teño, vamos, o vexo todos os días. Ti que levas, bueno, pues todavía vinculado a creadores do mundo audiovisual, que sorpresas teñeche proporcionado os mozos, que supoño que se enfrentan dun xeito diferente a isto da creación audiovisual. É diferente ser unha persoa que ten a pretensión de dedicarse a eso, que ten xa un discurso adulto e maduro. Que diferencias hai con estes rapaces e que sorpresas deste levado? Home, normalmente eles son moi inseguros. Hai varios niveis. Estos creadores, non vamos a definirlos como creadores, son alumnos que crean, máis que non son creadores, estamos a falar desta xente, non? Normalmente hai unha grande inseguridade, por iso utilizan estereotipos e utilizan estruturas conocidas para poder vehicular aí. E logo estarían os creadores do audiovisual galego. Non sei se me estás preguntando polos creadores do audiovisual galego ou polos creadores do instituto. Estábache preguntando polas diferenzas, digamos. Se hai cousas que teñen que ver ca edade que teñen estes rapaces e co xeito de enfrentarse á creación audiovisual diferente a persoas máis adultas, digamos, que teñen xa unha decisión tomada en relación co que queren facer. O que fan estes chavales que poden facer... Si te sorprendes moito cas cousas que fan. A mí sorprendeme moitísimo, sí. A veces non, pero lle dou moita caña. O bonito desto é que os clips que fan eles, que é o que máis me gusta, os vemos en clase, os comentamos en clase, os proyectamos en clase, por tanto, todos vemos os traballos, que non é unha cousa que me gardo eu, que todos os vemos na clase, e aproveito aí para meterlle 4 ou 5 puntiñas, e saben que son duro, que lles dou caña, e que cando unha cousa ten problemas, sempre ya digo. Pero, a ver, son moi intuitivos, non é como un creador, digamos, do audiovisual galego, un creador, digamos, do audiovisual contemporáneo, que estudiou, ten unha formación, que ten, digamos, un background xa feito, que ten experiencias feitas e que xa o seu objetivo é outro. Isto é para sacar nota en a clase de historia, é o único objetivo que hai. É como sacar, para subir nota na asignatura de historia, é o objetivo que hai, non é tanto expresarse, senón... Pero tes control sobre as proxeccións futuras destes nenos, quero dicir, hai algún deses alumnos que acabaron... Está Mar García, está nas CAC, de Cataluña, está facendo o terceiro, que está moi ben, aí foi máis seleccionada pola súa creatividade, digamos, dentro desa escola, está Natalia, que está na Facultade de Comunicación Audiovisual, aí teño, hai un montón de xente que sí, que tirou por aí. Decía, empatía, paciencia, pero tamén tes unha pretensión, que che rompan o corazón, creo que decías a miña compañera esa carreira, non? Sí, porque é unha especie de broma que temos ali, pero unha forma de explicar, é dicir que, bueno, se tú colocas unha bomba atómica no corazón e me deixas super alucinado, entón terás unha notaza. E é un xeito de estimular eso que decía antes, non? Dicir, de que se coman a cabeza
porque a mí o único que me parece importantísimo é introducir a creatividade como un elemento da práctica docente, é dicir, é fundamental, o sea, é fundamental porque traballa co hemisferio cerebral dereito, traballa cas súas habilidades, é absolutamente fundamental. Entón, estimular eso que custa, porque están habituados a lo que decía antes, ¿no? A chapar, vomitar e olvidar, que son as cousas que... Isto vou non levar a casa, vou compartilo, que a miña filla xa verás como lle gusta. Eu non sei que sensación tes ti do grado de coñecemento que temos da historia, en xeral como sociedade. Si é manifestamente mellorable, e se como consecuencia dese mal coñecemento, bueno, pois cometemos erros como sociedade. Sí, eu sempre explico a historia en presente, é dicir, sempre explico o pasado en presente e o presente en pasado. É dicir, que estamos constantemente, se poden facer referencias permanentemente a aspectos do pasado e eu penso que a sociedade española é moi revelador que hai enormes períodos históricos onde non hai un só material para poñer. É dicir, o século XIX non hai un só película como Isabel II, o século XIX prácticamente totalmente descoñecido, cando é apasionante, hai un montón de cosas que pasan aí. A Primeira República non existe no cinema, hai muitísimos temas e, vamos, que serían, si Hollywood os coñecera, serían, bueno, materia para construir discursos e historias, series increíbles, pero increíbles. E normalmente cando se fai algunha, por exemplo, das últimas épocas, pues, son pasar por unha especie de coller a historia, disfrazala con esquemas narrativos basados nas relaciones sentimentales dos protagonistas e se olvidan as boas historias que se perden. Porque dicen, unha cosa é a historia e outra é a televisión, e isto é televisión, e se olvidan de que realmente o que é interesante é a historia. Eso sería moito máis, provocaría moito máis impacto no espectador que non esas tramas sentimentales tonñoñas que estás contando cando levas os personaxes polo tempo, non? Dentro de 30 anos, como contará o cinema o presente? Como contará o cinema presente? Quero dicir, esta é unha historia fecunda, digamos, para un historiador? Será unha historia fecunda, unha época fecunda para un historiador dentro de... Por exemplo, ves as poquísimas películas que ten o cine español sobre a crisis. Non se está... Bueno, hai todo tipo de... A veces a crisis se toma así un xeito con pinzas, pero realmente hai unha situación nos últimos anos moi dura para moitas familias e para moita xente, e hai unha política de recortes educativos, recortes de sanidade, todo isto que todo o mundo sabemos, que, sin embargo, non está reflectido no cinema, ou non está reflectido nas series, non está reflectido aí, bueno, todas as historias que están pasando estes días co de Valencia, co de Madrid, é un filón, son unhas pelis aí que nin Dios. O sea, esta frase manida de a realidade supera a ficción, está acontecendo algo deso, non? E entón, se estuviéramos en Estados Unidos, estarían facendo xa, preparándose ahora mismo non sei cuántas series e non sei cuántas películas sobre este asunto, porque realmente, además, ten interés para a xente. Nestes momentos, Manolo, non imos falar do audiovisual, quedamos en falar hoxe de educación, pero interesache o mundo da creación, máis que nada, supoño, nestes intres, non? Falábamos tamén dese outro proxecto que tes non con nenos que se chama Chanfaina, que exactamente, Manolo, Chanfaina? Bueno, isto non era... Non estaba previsto, pero simplemente dame unha pincelada para ver un pouco por onde anda Manolo González nestes momentos. A ver, a Chanfaina é unha idea moi simple e é convocar os creadores galegos a convivir unha fin de semana en San Sadurniño, que é un territorio onde nos atopamos moi a gusto. Bueno, pues van ali, están ali 24 horas e en 24 horas ten que facer un film, unha película de 5 a 10 minutos, vale? Así, aquí te pillo, é un reto creativo duro, porque prácticamente todos os que veñen teño que mandarlles un correo como se chega ao lugar, porque non coñecen onde está o lugar. Pero unha vez ali, bueno, pues empezou así como un proxecto máis personal e agora estamos intentando que o propio Concello, a través de, por exemplo, de Isabela, que é a Concello de Cultura, e o alcalde, que se volcaron totalmente co proxecto, e que teña vida por sí, é dicir, que continúe, digamos... Que se unha convocatoria anual... Sí, que continúe. A ver, o objetivo é que dentro de 4 ou 5 anos estemos no libro Guinness dos récords como o lugar, o territorio máis pequeno de España que máis películas ten. Que vamos a conseguirlo, seguro que vamos a conseguirlo. Porque aparte creo que xuntades creadores, digamos, pero os veciños de San Sadurniño tamén colaboran, tamén hai xente que fai, non? Están invitados sempre, entón este ano xa foron 5 ou 6, entón hai xente de 60 e pico anos, xente de 30 anos, e a mí me parece fermosísimo ver a xente do pobo que son labregos ou son, bueno, traballan ali como, en fin, cada un como no que ten, convivindo, compartindo ceas, compartindo comidas, compartindo conversas con cineastas noviños relevantes, non? Por exemplo, tamén levo unhas alumnas, este ano foron Mar
Mare Natalia, que foron estas alumnas que che comentan, foron este ano a San Sadurniño a facer unha peza. E entón, hai xente de 20 anos e xente de 67, hai xente de lugar e xente de fora, hai xente, case o único que hai, digamos, 50-50 é homes e mulleres, que máis ou menos, que non, máis ou menos non, que esa igualdade entre creadoras e creadores. Estamos nun bon momento para os creadores, non vamos falar do audiovisual desde o punto de vista institucional, senón dos creadores. Que pulsión creativa hai nestes momentos no país? A mí me parece moi interesante porque, home, porque por primeira vez hai unha posibilidade real de que a creación hoxe en día é democrática, é dicir, hoxe en día realmente unha persona que quera contar unha historia a través de ferramentas moi sinxelas que ten ao seu redor, pode gravalas, pode producilas e pode mesmo emitilas a través das redes, non? E esa, digamos, facilidade fai que as persoas que teñan historias de contar ou proxectos de contar os podan facer. Entón, eso que me parece máis relevante. Pero tamén vou a dicir, se debe aproveitar o audiovisual galego. Se estuviéramos nun país diferente, eu entendería que a industria audiovisual galega, digamos, a chamada convencional, estaría buscando a estos creadores e darlles oportunidade. Así fixeron, por exemplo, en Estados Unidos na década dos 70, cando entrou en Barrena Hollywood, o Hollywood viejo, e entón empezaron a apostar por un chavalín que se chama George Lucas, que facía películas moi raras, ou Ford Coppola, e non digamos as primeiras curtas de Scorsese, que en fin, son duras de ver, non sei se son moi difíciles. Bueno, pois eles o que fixeron foi apostar por estos chavalitos que están facendo películas moi raras e con eso construíron un novo Hollywood, non? Vaise construir ese novo cinema do país? Non sei, depende do olfato dos produtores, o sea, a ver, a característica fundamental dun produtor é o olfato para detectar talento. Ten que ter a capacidade de detectar talento. Se existen esos produtores, entón... Mesmo de anticiparse, o mellor, non? As cousas que demanda, que aparentemente demanda o público. Detectar onde está talento e apostar por ese talento. Non tanto, bueno, en fin. E se esta xeneración de produtores o fai, pues evidentemente se conseguirá. Manolo González utiliza moito móvil para gravar cousas? A túa relación cas novas tecnoloxías con esa? Eu fago fotos, fago, bueno, algunhas, gravar con vídeo non gravo casi nada, e, bueno, e escribo cosas así, escribo bastante, pero bueno. Como sería un mundo sin cinema, Manolo? Ai, pois sería fundido a negro, o sea, sería sin luz, sin sol, sin alegría. Para min o cinema, o meu pai era operador do Cine Avenida, e eu, cando estaba embarazada, a miña nai de min, me levaba ao cine, porque iba a levar a cea ao meu pai, sempre iba a levar a cea, e entón, na barriga da miña nai, eu vin moitísimas películas, así mo dixo ela. E cando nacín, me levaba no carricoche, como era da empresa, me deixaba poñer o carricoche no patio de butacas, e entón eu nese patio de butacas vin moitas pelis, tamén me contou a miña nai. E os primeiros pasos que andiven, eran na cabina do meu pai, mentre escoitaba a Cruz de Malta. O sea, tes o ruido, tes o olor, seguro. E logo ia o meu pai e me parecía que era un deus, porque o meu pai era capaz de darlle un botón e que apareceran castelos, e eu dicía, isto meu pai é má pasada. Sigue disfrutando dese momento máxico de cando entras nunha sala de cine, se apaga e te conta unha historia? Eso é impagable, eso é unha maravilla. Non sei, dame pena que a xente non teña que perder, que algún xito se perdera ese punto, non? Esa maxia que ten o cinema. Pois Manolo González, de verdade, estaríamos horas aquí falando de educación e do audiovisual tamén, que outro día falaremos devagar do audiovisual e do que estamos facendo con el. De verdade, moitísimas grazas, noraboa, e grazas por estar aquí tamén, grazas por facer educación, por educar dun xeito diferente, e por decir que os mozos que os están nos institutos non teñen ningún problema como xeración, que parece que hai ese discurso un pouco de demonizar a xente que ven despois de nós, que ao final son o futuro. De verdade, graciñas. Moitas grazas. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida voltamos este 23F.